O Sergas incorporará en febreiro 21 novos psicólogos clínicos en centros de saúde, medida aplaudida pola CIG e por SO Sanidade Pública, aínda que se apunta que é preciso contar con máis persoal en saúde mental. O Consello da Xunta aprobou a semana pasada a posta en marcha en febreiro da Rede de Psicoloxía Clínica en Atención Primaria do Sergas coa incorporación de 21 novos profesionais, unha medida ben recibida por entidades e sindicatos, aínda que con algún matiz pola falta de información. Por exemplo, desde SO Sanidade Pública, de CIGA, levamos moito tempo solicitando que a atención primaria ten que incorporarse outro tipo de profesionais, non? No seu momento, fai pouco, fai un par de anos, foron as nutricionistas, agora os psicólogos clínicos, que levamos moito tempo pedindo. Claro, o que non sabemos moi ben é como ese plan, 21 psicólogos clínicos para todos os centros de saúde de Galicia, evidentemente, quedase corto. E por outra parte está o problema de onde saen esos psicólogos clínicos. Por exemplo, o Barbanza acaba de quedarse sin a psicóloga infantil porque se vai a unha desas plazas. Entonces, bueno, sí que nos parece unha boa idea que a psicoloxía ten que estar a nivel de atención primaria, entendemos que ten que ser un plan expansivo, quero dicir, non son 21, que criterios hai para que sean 21 centros de saúde. Afirma que se terá que ir normalizando como unha oferta generalizada en todos os centros de saúde. Esperemos que non pase como pasou cos nutricionistas, que en principio sacaron unhas plazas e despois de un ano a reduciron, cando realmente foi un servicio que a xente apreciou moito no momento que se iniciou. E nos creemos que este tamén vai ser un servicio que se vai apreciar. E o que esperamos é que chegue un momento que se normalice en todos os centros de saúde, non? E, bueno, e dentro do Barbanza preocupados porque que vai a pasar coa psicoloxía infantil no hospital, que nestes momentos perde un profesional porque se vai a unha desas plazas. Xa se coñecen algúns centros de saúde que contarán con estes profesionais de psicoloxía clínica, entre eles Rianxo. O que pasa é que non sabemos que criterios, non sabemos se os criterios son un criterio poboacional, unha en Rianxo, creemos que non. Cal é o criterio? A mellor, porque temos un punto complicado en algúns centros de saúde, que hai centros de saúde en estes momentos moi asustados de espacio e de repente tes que habilitar unha consulta para ese centro de saúde. Entonces, bueno, nos entendemos que iso, claro, que son problemas que hai que solucionar, pero sí que realmente non estamos informados de en que criterios se fixeron para elexir esos centros, non? Non sabemos, non sabemos. Evidentemente, poboacionales non son, entendemos, non? Porque o centro de saúde de Rianxo non é dos máis grandes. E apunta que 21 centros de saúde que incorporarán a especialidade de psicoloxía son moi poucos en comparación co alto número de ambulatorios que hai en toda Galicia. Tamén creemos que cando un servicio empeza a funcionar, crease unha necesidade e que despois tes que vas a ter reclamación, va a haber un momento que a xente dos concellos limítrofes vai decir nós tamén queremos aquí un psicólogo, non? Entonces, eu sí que creo que vai ser xente que vai ter moito traballo, que va a ter as sendas completas. Entonces, claro, si realmente o problema é que nos entramos como todos por a prensa e non temos máis información de cales son os criterios, de se hai un plan de ir aumentando cada 6 meses ou ir aumentando cada ano. Evidentemente, pensamos que iso ten que ser o futuro. Agarda tamén que esta rede de psicoloxía clínica alivia as listas de agarda do servizo do Hospital da Barbanza. Aquí, por exemplo, nós no hospital temos un psicólogo de adultos e un de infantil, non? Claro, están desbordados, entonces as listas de espera en adultos é maior que na de infantil, pero bueno, eso pode ser dependendo unha vez un pouco da temporada. Entonces, bueno, entendemos que con eso vai haber un filtro que o que se vexa en hospital sea diferente en adultos, porque eu entendo que este plan é para adultos e que as unidades de saúde mental, o sea, que a atención de saúde mental en idade pediátrica va a seguir estando máis centralizada. Rodríguez afirma que se trata dun bo paso, pero falta información para saber como se desenvolverá ao longo prazo, xa que tamén fai falta incrementar o persoal en psicoloxía clínica. Para traballar no Sergas tes que ser psicólogo clínico, para ser psicólogo clínico tes que ter o grado en psicoloxía, despois presentarte ao PIR, igual a xente ten, oye máis falar do MIR, do EIR, hai psicólogos que se presentan, igual que hai químicos ou farmacéuticos. Que pasa? Que de psicoloxía salen moi poucas plazas, de feito, aprobar o PIR é dificilísimo porque salen moi poucas plazas.
Pero, por outra parte, ti para cubrir esas plazas necesitas psicólogos clínicos, co cual o seguinte punto é que necesitamos máis plazas para que esa xente se forme para ter psicólogos clínicos que asuman ese traballo. A área sanitaria de Santiago Barbanza contará con 3 profesionais nos centros de saúde de Muros, Rianxo e Melide Arzúa.